O turismo parece non ter teito na comarca do Salnés. A zona despide un verán que deixa excelentes cifras pro sector, algunhas de récord. En agosto, por exemplo, acadouse un 95% de ocupación nas case 61.000 prazas, coas que contan os 9 concellos salinienses. Que tal? Moi boa noite. O obxectivo da Mancomunidade do Salnés pasa agora pola desestacionalización deste turismo. De seguido ampliamos este e outras informacións, antes titulares. O libre marisqueo pecha na Ría de Arousa. Mar e os representantes do sector acordaron un paro de 6 meses nos 3 bancos dedicados a esta actividade por falta de recursos. Os nenos do colexio Ana María Dieguez de Asados iniciaron hoxe o curso. Tras 3 semanas en ir a clase, a AMPA desconvocou a folga tras as advertencias de educación. O presidente da Deputación da Coruña desprazouse ata Noia para supervisar varias actuacións provinciais. É a primeira visita institucional tras o cambio de goberno. En marcha a 6ª edición de Pontesán. As asociacións sociosanitarias son as protagonistas da fin de semana en Pontevedra. Estamos nas novas do día, comezamos. O turismo continúa medrando no Salnés. A comarca despediu un verán de crecemento no sector. Con case 61.000 prazas, no mes de agosto acadouse unha ocupación dun 95%. E iso que, segundo apuntan dende a Mancomunidade, o turismo viuse lastrado na segunda quincena polo impacto dos lumes forestais que arrasaron a provincia de Ourense. Xullo foi de récord, con 311.000 turistas no Salnés e un crecemento do 15% respecto do ano 2022. Pero este incremento foi moi superior no mes de xuño, que deixou datos excelentes. Se tomamos como referencia o 2022, pasaron pola comarca un 36% máis de turistas, ata superar os 178.000. En total, durante os 3 meses de verán, roldáronse os 4 millóns de pernoctacións, sumando datos dos 9 concellos do Salnés. En canto á orixe dos visitantes, o turismo de proximidade ten un forte peso nestes datos. De feito, a maioría dos turistas chegan de outros puntos da provincia de Pontevedra. En canto ao turismo internacional, destaca o peso de Reino Unido e de Portugal. Estes turistas, ademais, teñen unha estancia e un gasto medios por día superior aos de orixe nacional. Todos son datos que se extraen da Big Data da telefonía móvil. Que han sido 3 meses muy buenos a nivel turístico, excelentes. Sobre todo estamos muy contentos con el mes de junio, porque es en lo que estamos trabajando en los últimos años, el factor desestacionalización. E o mercado chino móvese moito fora do verán, o que máis nos interesa aquí. Entonces, estamos falando de un nicho moi interesante. Falamos da xente con mascota, pois a xente con mascota moita prefere viaxar fora do verán tamén. O turismo deportivo, durante todo o ano. Vamos a unha serie de nichos que están fora do verán. O último que estamos traballando, o Salnés Slow Business, pois estamos falando fora do verán, o turismo de alto nivel, de xente que quere traballar aquí, pero desconectando. Isto si lle sumamos os veciños e veciñas que hai na comarca, que son 110.000 aproximadamente, estamos falando de que a comarca do Salnés no mes de junio estamos tendo unha media sobre unhas casi 300.000 persoas, non? No mes de julio aproximadamente nos podemos mover en 420.000 persoas e no mes de agosto en torno a 530.000 persoas. Iso quere dicir que temos que ter servicios como mínimo como Vigo, que Vigo é un concello anual de 300.000 habitantes. O libre marisqueo pecha na Ría de Arousa. A Consellería do Mar e representantes do sector acordaron un paro de 6 meses nos 3 bancos dedicados a esta actividade: o Cabío, o Boido e os Lombos do Ulla. Segundo o calendario, os rañeiros deberían retomar a actividade o vindeiro 1 de outubro, pero a realidade será ben diferente. Estes 3 últimos meses do ano os bancos pecharán mediante unha veda. Despois, os meses de xaneiro, febreiro e marzo establecese unha parada biolóxica.
biolóxica. A decisión tomouse en base aos mostreos realizados polos técnicos do Centro de Investigacións Mariñas. Os informes elaborados recollen que o estado actual dos recursos marisqueiros desaconsella o regreso á actividade nestas zonas. Ante esta situación, a Consellería do Mar xa comprometeu que os mariscadores afectados recibirán compensacións económicas que se tramitarán, aseguran, coa maior axilidade. Os alumnos do Colexio Ana María Diéguez comezaron hoxe o curso. Tras 3 semanas sen enviar os nenos á clase en protesta polos recortes que sufriu o cadro de persoal do Centro de Asados, os pais decidiron desconvocar a folga tras as manifestacións do Conselleiro de Educación nas que instaba a Fiscalía de Menores a actuar. Pero a volta ás aulas non pon fin ni moito menos ás protestas da AMPA, que seguirá a reclamar a incorporación dun mestre pro desdobre de quinto de primaria, así como máis persoal de apoio para nenos con necesidades educativas especiais. A próxima movilización está convocada para este mesmo domingo cunha concentración ás portas do Concello. Tamén a comunidade educativa do Colexio Alexandre Rodríguez Cadarso retomou as movilizacións en contra dos recortes. Celebraron unha nova concentración a pasada tarde na Alameda Noiesa, antes do pleno no que se aprobou unha declaración institucional en defensa do ensino público. Malia que volveron decepcionados tras a súa visita ao Parlamento para asistir á comparecencia do Conselleiro de Educación, os pais da AMPA do Colexio da Barquiña en Noia seguirán a reclamar a incorporación do persoal necesario para garantir a inclusión e a educación en igualdade de todo o alumnado. A pasada tarde celebraron unha movilización na Alameda instando a Xunta a escoitar as súas demandas e dotar ao centro dun mestre para o desdobre de terceiro de primaria. Falou de que todo se iniciou o curso escolar con normalidade e que eran casos puntuais os que había con estos recortes, estas reclamacións, e dixo que en algúns casos podía ser debido a errores. Entón, nós consideramos que no noso colegio é debido a errores, porque temos xustificado que o recorte no desdobre é totalmente injustificado, porque falaba tamén da ponderación dos nenos con necesidades especiales, e no noso caso estásenos dicindo que este ano non consideran os ponderados, e despois en relación a esa vacante que queda sin cubrir, tamén a temos motivada, que é ese DOGA no que insistimos continuamente do catálogo de centros. Entón, só queremos que nos escoiten para expoñerlle as nosas reclamacións, pero que están motivadas, e que eles nos fundamenten. Si é negativo, pois que non lo fundamenten, entonces teremos unha resposta. Entonces sí, queremos diálogo. Ademais, os docentes inciden no recorte en persoal de apoio, dado que un dos coidadores está a media xornada, posto que debe desplazarse durante 2 horas ao IES Campo de San Alberto. Están nos quitando media xornada dun dos 2 coidadores que temos no centro. Eso implica que os nenos que requieren este tipo de coidados, ao igual que o meu, están en carencia de axuda cando o coidador tense que trasladar ao IES San Alberto. Nos estes coidadores témolos o primeiro coidador que entrou cando Mauro se escolarizou no centro, e despois a maiores por que empezaron a escolarizarse máis nenos con grado de dependencia 2 e 3, hubo que meter unha maiores, no cal tuveron que recurrir a un segundo coidador, que é o que estamos compartindo agora co IES San Alberto. Tras a concentración, unha representación dos pais asistiu ao pleno do Concello de Noia, no que se aprobou por unanimidade unha declaración institucional en defensa do ensino público e da inclusión. O maxistrado Jacinto José Pérez Benítez xa é presidente da Audiencia Provincial de Pontevedra. Hoxe celebrouse a súa toma de posesión, un acto que aproveitou para incidir na necesidade de crear máis prazas de xuíces para facer fronte ao incremento de casos e evitar o colapso do sistema. Referiuse especialmente ás deficiencias dos xulgados de Vilagarcía e Pontevedra e chamou a dotar de suficientes medios as seccións de violencia sobre a muller. Na súa comparecencia manifestou
manifestou que confía estar á altura da dignidade do cargo e das exixencias que demanda. Pérez Benítez recalcou que o Poder Xudicial é a pedra angular do Estado de Dereito. O acto presidido por Ignacio Picatoste, presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, celebrouse ante o pleno da Sala de Goberno. O novo presidente da Audiencia foi apadriñado polo presidente da Sala Primeira do Tribunal Supremo, Ignacio Sancho Gargallo, e a magistrada da Sala Terceira do Tribunal Supremo, Sandra María González de Lara Mingo. Las deficiencias de planta me parecen notorias en la provincia, singularmente en los tribunales de instancia de Vilagarcía de Arousa y de Ponteareas, en la capital, en Pontevedra, y en Vigo, donde se debe dar una solución urgente a la sección mercantil de instancia. Como en todos los casos, debería huirse de la trampa de la precipitación de una simple transformación funcional y operar con una exigible visión de futuro, una nueva definición de la planta, yo creo ya anquilosada, y una dotación suficiente de medios personales, especialmente en las secciones de violencia contra la mujer, son acuciantes ante la ampliación de la competencia objetiva de estos órganos como consecuencia del nuevo artículo 89 de la legislación orgánica. Desde hoxe, a Xustiza Galega, á espera da provisión da presidencia da Sala do Contencioso, conta cunha Sala de Goberno renovada, que for un equipo sólido e solvente, cun firme compromiso e unha aprobada capacidade de traballo para servir a xudicatura e a sociedade galega, que é o destinatario último do noso traballo. Creo que todos coincidiremos en destacar a profundidade dos coñecementos xurídicos do novo presidente, a precisión das súas análisis e o rigor das súas formulacións. Todas estas características auguran un éxito para o mandato que agora comeza. O presidente da Deputación da Coruña desprazouse esta mañá ata Noia na súa primeira visita institucional ao Concello tras a toma de posesión do novo goberno. Alí tivo ocasión de visitar as novas instalacións da Asociación Acreva, así como as obras de mellora no cruce de Barro. Primeira visita institucional do presidente da Deputación ao Concello de Noia tras o relevo no goberno, presidido agora polo socialista Francisco Pérez. Os dous mandatarios mantiveron un encontro de traballo no que analizaron os investimentos provinciais no municipio, moitos deles con cargo plan único do que Noia recibe anualmente preto d'1 millón de euros. Un programa como o POS, o Plan Único de Obras e Servizos, que representa non só a capacidade importante de investimento para os concellos, sino a equidade e o equilibrio e que todos sexamos iguais e se pratique unha política pois equitativa independentemente de quen este gobernando un concello. Algo que denota un tipo de facer política distinta, un partido de política de facer política que facemos os gobernos progresistas, os gobernos do PSOE e que creo que é moi significativa. Noia percibe prácticamente 1 millón de euros con este programa anual, que en moitos casos sobrepasa os investimentos da Xunta de Galiza e que sin o cal pois teríamos moi complicada poder atender servizos que son imprescindibles para os cidadáns e crear infraestructuras pois moi importantes, non? Durante a súa visita, Valentín González tivo ocasión de visitar algúns dos proxectos que se están a executar no municipio noiés, como a construción da nova sede da Asociación de Saúde Mental Acreva ou as obras no cruce de Barro. Estamos a falar pois de os plans de obras da Deputación que levan investidos 14 millóns de euros en 10 anos. Estamos a falar de que hoxe visitaremos a Creva, que vai a recibir unha aportación outra vez máis da Deputación para poder facer realidade un sono de ampliación da capacidade que ten o seu local. Estamos a falar de melloras en infraestructuras que nos plantexa a Alcaldía en distintas vías provinciais que se van ir acometendo entre este ano e o ano que ven. Vamos a visitar tamén a actuación entre o Cruce do Barro e o Cruceiro de Barro, que é unha ampliación da plataforma do vial para gañar máis seguridade para os veciños e veciñas, e despois toda a sociedade de Noia coñece perfectamente cale as distintas liñas de apoio que a Deputación da Coruña soporta e dá de alguma maneira soporte a estas entidades no ámbito da cultura, no ámbito deportivo, no ámbito das entidades sociais. O responsable provincial ratificou o seu compromiso inversor co municipio, un dos máis poboados como cabeceira de comarca.
O Concello de Pontevedra en contacto permanente coas federacións deportivas tras aprobar o Pleno Municipal o veto á participación de Israel en eventos deportivos e culturais que se celebren na cidade. Dende o goberno local confían en que o Comité Olímpico Internacional vete o país israelí antes das Series Mundiais de Triatlón do 2026. E o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores asegura que o Executivo pontevedrés fará as máximas presións dentro da súa capacidade nesta dirección. Onte era máis fácil falar destas cousas a nivel de foros internacionais de deporte que non hai 15 días. Por lo tanto, nos vamos a seguir pensando que efectivamente se tomen as medidas pertinentes por parte das autoridades deportivas para que se proíba a participación do Estado xenocida de Israel nas competicións internacionais. E, desde logo, desde o Concello de Pontevedra faremos as presións máximas para que se faga eso dentro da nosa, humildemente, capacidade que temos de influir. Pero temos algunha. E ao Concello de Pontevedra se lle escoitan eses foros. Fernández Lores explicou tamén que a súa intención é trasladar a postura de Pontevedra á propia ministra de Deportes, Pilar Alegría. Aproveitará o acto no que a Federación de Natación concederá unha distinción honorífica á cidade para facelo. Será o 3 de outubro en Madrid, onde tamén estará presente o presidente do Consello Superior de Deportes. É unha demostración máis do compromiso do Concello de Pontevedra co pobo palestino. De feito, o goberno local aprobou destinar unha axuda humanitaria a Gaza de ata 15.000 euros. Será a través da UNRWA, a Axencia da ONU para os Refuxiados de Palestina en Oriente Próximo. O seu destino será contribuir a garantir o dereito á protección e á saúde das persoas máis vulnerables neste territorio. O Concello pontevedrés non desbota destinar máis axudas no futuro. E a nivel partido, o BNG pon en marcha unha campaña para apoiar a decisión do Concello de Pontevedra de vetar a Israel nos eventos culturais e deportivos que se celebren na cidade. A formación arranca unha recollida de sinaturas para apoiar esta medida que contou co voto favorable do PSOE e dos nacionalistas no Pleno Municipal. As sinaturas entregaránse a diferentes organismos para conseguir que se exclúa o Estado israelí de todas as competicións internacionais. A responsable local do BNG, Sabela Baral, lembrou que a día de hoxe se fala de máis de 65.000 persoas asasinadas polos ataques de Israel na franxa de Gaza, entre elas 17.000 nenos e nenas. Baral lamentou que neste contexto o PP e Rafa Domínguez optaran, dixo, por ameazar a quen sinala o xenocidio. As primeiras mesas para a recollida de sinaturas poránse o luns 29 ás 11:30 no campus universitario e o martes 30 tamén ás 11:30 en Belas Artes, para continuar o mércores día 1 ás 5 da tarde na Peregrina e o xoves 2 á mesma hora na Praza do Hospital. O PP e Rafa Domínguez son incapaces de condenar o xenocidio na Palestina. Diante deste xenocidio, dende o BNG non podemos nin queremos ficar caladas e por iso pedimos que se remate dunha vez e que quen teña capacidade para facelo, que o faga. As atrocidades que está cometendo Israel nos repugnan a todas e a todos. A cidadanía pontevedresa e galega é solidaria e apoia ao pobo palestino. E así o demostrou de diferentes maneiras e de seguro que van seguir a facelo, porque somos un pobo xusto, que o que quere vivir en paz e que procura un mundo mellor tamén na Palestina. Voltamos de contado, non marchen. Avanzan as obras de mellora peonil e drenaxe na estrada provincial EP 9702 que une as Sinas e Vilanova de Arousa. Trátase dunha actuación que abrangue 2 tramos cunha lonxitude total de máis de 700 metros. Conta cun investimento de 120.000 euros. No primeiro tramo levaránse a cabo obras de mellora da seguridade viaria mediante a execución de cunetas que permiten tanto mellorar a evacuación das augas pluviais como tamén configurar un espazo para que o condutor poida
poida reconducir a súa traxectoria no caso de saída da calzada en un lugar transitable para os peóns. No que respecta ao segundo tramo, trátase de mellorar as condicións de accesibilidade. Estamos uniendo carril con el Groves, que es una cosa importante, es una senda del camino de la costa, de los peregrinos, y para nuestros vecinos sobre todo, que es parte del camino de la costa, ¿no? Y ahora mismo es un tramo nada más y nada menos que de medio kilómetro con presupuesto de 120.000 euros que financia completamente la Diputación de Pontevedra y que, bueno, pues que va a permitir, cuando venimos hacia aquí, vienen ahí ya unos peregrinos andando, que el que no lo quiera hacer en barco pueda hacer el itinerario terrestre del Camino del Mar, pues rodeando toda nuestra costa, que es el Camino de Santiago, yo creo que máis bonito que hai, ¿no? Ademais, estamos acometendo pois moitas outras obras neste concello. O igual que en outros concellos, pois de toda a provincia de Pontevedra. Por lo tanto, estamos poñendo as necesidades dos alcaldes e dos veciños, pois obras como esta que lle dan seguridade aos peatóns e que ademais é unha zona tan bonita, pois pode vir un día como hoxe disfrutar deste concello de Vilanova. O Partido Popular de Ribeira levará ao próximo pleno unha moción solicitando a posta en marcha dun plan de limpeza de zonas hídricas. Coa chegada da tempada de chuvias aumenta o risco de asolagamento, polo que os populares demandan a limpeza inmediata de cunetas, sumidoiros e desaugadoiros. Exixen ademais que arrozan as zonas de paso de auga, especialmente no eido rural, para evitar o desbordamento de ríos e regatos. Instan ao Concello a coordinarse co resto de administracións, solicitando os permisos pertinentes e a colaboración dos organismos competentes, como Augas de Galicia, para poder actuar tamén sobre os leitos dos ríos e arroios. Os axentes da Policía Local de Boiro están a participar nun programa formativo de actualización e ampliación dos coñecementos pro desempeño das súas funcións. Entre os contidos destaca a formación no software de xestión policial Apolo, unha ferramenta que permite aos axentes automatizar procesos, así como facer o control de tráfico e denuncias de xeito digital. Os policías desenvolveron tamén prácticas regulamentarias de tiro coa fin de mellorar a precisión dos axentes. Por último, desenvolveuse un taller formativo en investigación de grafitis, no que adquiriron técnicas que lles axudarán a clarificar as pintadas que poidan aparecer na vía pública. Cando volves, a campaña de promoción turística das Rías Baixas da Deputación de Pontevedra recolleu en Cans o premio Delfín de Prata. Trátase dunha nova distinción internacional, a quinta da campaña presentada a comezos de ano en Fitur e que por primeira vez se centra en dar a coñecer a provincia de Pontevedra a través do seu interior, sen amosar ningunha soa imaxe do mar. Cando volves levou a distinción entre os destinos turísticos na categoría de produto turístico. E malia ser unha entidade local, compartiu recoñecemento no certame con entidades públicas e privadas da talla internacional de Porsche, UEFA, Emiratos Árabes, L'Oréal ou Booking, entre outros. En conxunto, o Cannes Corporate Media en TV Awards congregou máis de 900 producións de 52 países distintos. Cando volves é unha peza audiovisual na que os lugares do interior da provincia teñen todo o protagonismo, dentro dunha campaña onde tamén se fala da hospitalidade e o carácter acolledor da xente da provincia. A Deputación escolleu este ano o interior de Pontevedra co obxectivo de avanzar na descentralización e desestacionalización do turismo e amosar todo o que queda aínda por descubrir na provincia. Y la gente, claro, las personas con las que compartiste todo aquello. Alguien que te pregunta, antes de que te hayas ido, ¿cuándo volves?
A Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira está a detectar nos últimos meses o incremento de casos de adición sen consumo de sustancias. Dende o Concello organizan diversos cursos formativos de prevención para dotar os mozos das ferramentas axeitadas para o manexo da intelixencia artificial e demais, e o bo emprego das novas tecnoloxías. As novas tecnoloxías, a pesar das moitas vantaxes que supoñen, abriron a porta tamén a novas adiccións. Así o constatan dende a Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira, onde están a detectar un incremento de casos, especialmente entre adolescentes. A diferenza das adiccións con consumo de substancias, as relacionadas coa tecnoloxía, son máis difíciles de detectar. Nos últimos anos este problema está a aumentar constantemente. Cada vez lo único tárdase en identificar, porque hasta que unha conducta deste tipo, al final quere decir a conducta con consumo de sustancia, ten o problema engadido de que consume diñeiro moi rapidamente, pero este tipo de conductas van pouquiño resonando e tardanse moitísimo tempo en descubrir hasta que de repente aparece un problema moi serio que, bueno, pues que pode permanecer agachado durante moitos anos. Entonces, bueno, sí que estamos notando un aumento, sí que estamos, sobre todo nos centros escolares especialmente, porque a población adolescente é a máis susceptible, pero non só na población adolescente, a población maior tamén. É dicir, nos anos 90 e primeiros do 2000 teñamos os famosos números 906, non? Que decían aqueles que decían pola noite. Ahora, afortunadamente, dese problema parece que está a desaparecer, pero temos o problema que é de consumo moito máis directo, moito máis íntimo, además, e moito máis accesible, porque pode aparecer en calquera sitio, en calquera momento, incluso estando con neno no parque vixiando como está pasando no columpio. Daí a importancia de seguir a apostar polos programas de prevención que desenvolve esta unidade para promover a formación no manexo das novas tecnoloxías que minimicen o risco de adicción. Faise fincapé, por exemplo, na formación respecto a IES, pois se detecta cada vez máis coñecido que moitos menores están empregando este tipo de tecnoloxías para intentar facer algún tipo de visión de resultados de apostas deportivas ou algo polo estilo, o cal fai que todo sexa unha mera especulación e o que acaba tendo como resultado, como ben acaba dicindo ele, que co paso do tempo se provoca unha adicción e os nenos máis xóvenes que empezan empregando este tipo de cousas desde o total descoñecemento e o secretismo absoluto sen poñelo en coñecemento dos seus pais se acaban encontrando con un problema moi grande que debemos intentar atallar dende o Concello poñendo todos os medios de formación que estén na nosa man para intentar previr que non cheguemos ao paso final que sería ter que acudir á unidade de condutas adictivas por ter unha adicción ao uso de unha tecnología que se houbera formado no seu momento ou se houbera explicado podería haberse evitado. A defensa dunha sanidade pública universal e de calidade marcou o inicio de Pontesán, a feira que Pontevedra dedica á saúde e ao benestar. Durante o acto de inauguración da cita, que este ano se celebra baixo o lema Información e Desinformación, tamén se reivindicou un incremento dos investimentos para a investigación. Espero que disfrutedes do encontro, que aprendades moito, que haiga sinerxias entre profesionais, pacientes e asociacións, que aprendamos todos mutuamente para mellorar a nosa sanidade, que está moi ben, pero queremos manter a sanidade pública o mellor posible entre todos, non? Non somos os máximos defensores e os máximos promotores desa sanidade pública na que creemos profundamente. Penso que non fai falta falar de que isto é así, temos unha aposta clara por esta cidade que se convierte nunha cidade super saudable, que fai unha promoción tremenda da saúde e que nos cuidamos de que esa saúde seña así. Non solamente promoción, sino que logo nos encargamos tamén de que todos os pacientes que vivides nesta área sanitaria, somos casi 300.000, teñamos a mellor atención posible. Tres cousas que para mí non se xoga, que son a xustiza, a sanidade e a educación, que ten que haber un dereito equitativo a todas elas, e que isto ten que estar por riba de todo o que hai. É unha oportunidade para que as asociacións compartidades problemas, esperanzas e sonos, que aprendades moito, que un momento tamén para pensar no uso responsable da sanidade pública. Vai facer aquí durante estes 2 días é visibilizar tamén todo o traballo que as asociacións de persoas con discapacidade, persoas con enfermedades de todo tipo, máis raras, máis complexas, van a facer durante os días para axudar. Eu creo que é imprescindible que existan
porque cumplen unha función a donde as administracións a veces non chegamos, non? Rematada a inauguración, Anxo Carracedo abriu o programa de relatorios de Pontesán co tema xenética dos trastornos psiquiátricos, dando comezo a 2 xornadas nas que a parte expositiva conxugarase cun extenso programa de actividades lúdico-formativas e deportivas, relatorios, debates e presentacións. A sexta Feira de Saúde e Benestar de Pontevedra pecha mañá ás 8 da tarde coa entrega do premio Pontesán o empresario Arturo Ramírez, director de Construcciones Ramírez, polo seu compromiso solidario e colaboración con distintas asociacións sociosanitarias. Con esta nova edición, Pontesán consolídase como o maior evento sociosanitario de Galicia, permitindo coñecer ao público xeral un amplo elenco de asociacións sociosanitarias o seu traballo e prestacións, ademais de visibilizar as distintas discapacidades e promover hábitos de vida saudables. Tamén é un punto de encontro e intercambio na rede sociosanitaria pontevedresa e galega e un altofalante a prol da sanidade pública e da ciencia e investigación. Máis de 40 asociacións, colexios profesionais e clubs deportivos participan neste 2025. Rizando o rizo, o evento que dinamiza o sector da imaxe persoal terá unha nova edición en Pontevedra. Será do 1 ao 18 de outubro. Desta volta terá 2 formatos complementarios, presencial e digital. O evento principal celebrarase o día 18 nas Galerías da Oliva en horario de 4:30 a 9 da noite. Estarán presentes 15 stands de empresas do sector para amosar os seus servizos. Tamén este será un espazo de sinerxías entre novos emprendedores que intercambiarán a súa trayectoria e as súas experiencias. Todo estará acompañado con animación musical. En canto ao formato digital, estenderase do 1 ao 17 de outubro a través da conta oficial de Instagram @rizandopontevedrate. Aquí publicarase contido especial e farase o sorteo de vales de 60 euros para consumir en establecementos locais do sector. 700 deportistas participarán esta fin de semana nas probas da Liga Nacional de Karate que se celebrarán en Pontevedra. O Pabillón dos Deportes acolle a fase 2 da competición con participantes de todas as categorías, con probas masculinas durante o sábado 27 e femininas o domingo 28. Pontevedra é sinónimo de karate, vale? De deporte sin duda, pero de karate seguro. Este é o sexto gran evento de ámbito nacional que se fai aquí na cidade. É importante destacar as finais de categoría absoluta, que son os deportistas de máis de 18 anos, que van a ter lugar o sábado ás 7 da tarde e o domingo ás 2:30, e, bueno, pois aí poderedes ver aos referentes, grandes referentes do karate español aquí en Pontevedra. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.